Mas eu conheci-o porque esteve... Sim. Agora xa desde fai moito tempo se celebraban os 70%, creo. Cando foron as daquela, pois, para que se quedase a xente aquí, o Concello lle cedeu esta parte do Palacio de Residencia. Eu creo que un gran debate de onde se poña a capitalidade. Pero bueno. No futuro estamos preparando a nova convocatoria POCTEC. Galicia participa en 3 candidaturas. Na candidatura Atlazul, para potenciar a investigación e aumento das capacidades da economía azul, que estamos implicando con distintas universidades. A Xunta participa a través do CETMAR. Outra candidatura que Exploraterra, co obxectivo de poñer en valor o patrimonio cultural vinculado á primeira circunnavegación e as expedicións marítimas xeográficas, que o facemos a través de turismo, e tamén outro proxecto no ámbito dos lumes, chamado Interlumes, que será a Dirección Xeral de Defensa do Monte, digamos, o noso actor principal para a cooperación transfronteriza na prevención e defensa contra os lumes forestais. Ademais do POCTEC, estamos traballando nun plan de investimentos conxuntos para o período 2021-2027. Este plan de investimentos conxuntos vamos a ver se somos capaces de aprobalo na próxima cumbre que manteñamos na Eurorrexión e que pretende entrar dentro das prioridades da Unión Europea que presentaremos nese orzamento, nese escenario, e que mantén 4 eixos: unha Eurorrexión máis competitiva, unha Eurorrexión máis ecolóxica, unha Eurorrexión máis social e unha Eurorrexión máis cohesionada.